Se produciu o golpe militar de Franco e de seus compañeros, a flota de Gran Sol reuniuse no porto de Milford, en Gales, para decidir que ian facer. Claro, imaginadvos, estás moi noxe da tua casa, dá un golpe militar de carácter reaccionario contra a República, os militares. Que faz? Volver á terra e sabes que, como és militante da CNT, vas ter moitos problemas, desembarcarte ali, enteraste a tua familia. Esa asamblea de Milford, da que ninguén nos contou absolutamente nada, que aparece documentada neste libro de Dioniso. Alguna xente desembarcou ali, e outra xente volveu a Bouzas, e efectivamente foron prendidos, e outra xente marcharon para a zona de Pasajes, onde seguía fiel a República. Pasajes que, diante da imaxe dos galegos, como xente sumisa, era o predio vermelho de Euskadi. Galegos anarquistas, especialmente organizados, que eran o puntal de toda a loita social nese entorno. Ben, quedame con esa cita, se sabedes, el despertar marítimo, toda a organización sindical, os mariñeiros, un mundo que hai que descubrir. Porque na historia do mar sempre se nos conta, ou pouco se nos conta, é a historia dos salvadores, dos triunfadores, que tiveron, aparte, grandes homeros, por así decirlo. Estou pensando en Francisco Fernández del Riego ou en Valentín Plaza Andrade, que eran grandes galeguistas e tamén foron abogados dos salvadores de Bouzas. Pero falta por reivindicar esta historia da xente obreira da que tampouco se ten falado, fora das fugas, etc. Pero queria contarvos unha historia de pequecha, de pasaxe, de pasaxes. A historia de Gelito de Corme. Un conto que non é conto. Gelito de Corme, como toda a súa familia, de moi noviño, marcharon a armar a súa vida en Pasajes, a ver se había máis sorte por ali. E marchou, era unha familia larga, estaban, eran orfos de pai, foron a nai e máis os irmáns todos, nun camión, ali, cun colchón, chegaron a Pasaia, os irmáns todos embarcaron, se que era Gran Sol, ele era percebeiro, e non quería ir ao mar, Gran Sol. Entón, empezou a buscar percebes por ali, pola costa de Euskadi, pola ría de Pasaia, non había percebes, non había percebes. Foi bordeando a costa toda e xa chegou a Praia da Concha en Donostia, en San Sebastián, e non había percebes, que dixo el. Xa sei eu onde está o percebe, ali, na illa de Santa Clara, chamase así, non a illa de Santa Clara, a illa que está na Concha. Sabes, non, a Praia da Concha, xa illa tan maravillosa, foi bogando, chegou ali xa coa rapeta disposto a facer a parede de percebes, chegou e non había percebes. E dixo, e dixo Felito, pero Felito, ti que faz aquí se os percebes están en Corme? Esa cuestión, ás veces non hai que dar tanto polo mundo e saber que cousas boas están na tua casa. Ben, seguimos viaxando dunha forma así desorganizada, pero emocional, polo ese Galicia do mundo todo. Estivemos no Océano Índico, estivemos en Angola, en Valdisbai, estivemos en Gran Sol. Quero falarvos agora de Cociña de Perlío e da Cale de Panamá. A nos tocamos todas as... De feito, a Cale de Panamá, que ten que ser o noso gran negocio. Eses barcos cruzan a Cale de Panamá, que tiñan que pasar e tocar os portos de Vigo, da Coruña e de Ferrol, según tinto tamos organizado. Ben, Cociña, se ides algún día a Perlío, parade, por favor, nun bar que chaman o Son de Cociña. Que ali está o home, o bar está moi ben, porque é máis interesante a parte de atrás, onde está a Cociña amañando, afinando acordeóns. Conforme afina acordeóns, vai-che contando historias. Se tocaba acordeón o seu pai, que era da parte de Xove, e ele tamén. Ele marchou a Argentina e no mar salxiou-se o acordeón. A cara, a salitre, estropeou-lle o acordeón e todo un tipo que desmontado e aprender a afinar. E depois disso, desa experiencia, xa empezou a navegar nos petroleros, pois sempre tiña que embarcar co acordeón, senón non o quería. E contoume, depois de correr todos os portos do mundo, que unha vez foron cruzar a Cale de Panamá. E que sabedes que é unha manobra complexa, que hai que esperar un turno importante, soben prácticos, soben electricistas, etc. En ese momento, a Cale de Panamá pertencía ainda á autoridade norteamericana. Chega o turno deste petroleiro, enviamos papéis, todo está ben, ata que din... A ver, a documentación dese porco. Como? Que tiñan un porquinho, embarcaran en Brasil, embarcaran un porco, fora comer polas cobertas do medrado do petroleiro, fora medrado, venía a fixer a caso, chegou o momento tal que non tiñan documentación, non ten. Dixeron, imposible entrar en territorio norteamericano como un animal indebidamente documentado. Claro, fe porcina africana, tú dixo, bueno, non é problema, matámoslo. Imposible sacrificar en territorio norteamericano a un animal, creámoslo pola borda, non? Bueno,
tres veces tuvieron que tomar, para dar un turno tres veces, tuvieron que llamar a un veterinario que lo comentó porquiño. Isto é, un petroleiro detido por un porquiño. Como dixo outro, ainda hai esperanza. Iso é importante. Ben, seguimos navegando. Hai un señor que foi crego e que se chama Raimundo Pérez Bertal. E dixo unha vez, vouche contar un conto moi curioso. Que resulta que ali, unha vez, naufragou un barco e ia cargado o barco de leite condensado. E como non sabían para que servía o leite condensado, pintaron a aldea toda con leite condensado. E, ademais, tamén, eso xa non está tan claro, pero polo visto, tamén, ás veces collían e puñanlle fachos nos conos das vacas para enganar aos barcos que pensaban que eran barcos, non era a ribeira, e así que se perdese. Claro, entón eu xa todo xo dixenlle, claro, efectivamente, son os contos de Camelia na Costa da Morte. Dixenme, non, son os contos de San Pierre e Miquelón en Terranova. Clan! Os mesmos contos que se contan nesta ribeira contanse nese mar do Bacallar, que é para os galegos, moi querido para os galegos, o mar de Terranova. Podemos parar un poquinho ali. Este Raimundo traballou, era coñecido como Padre Caldeiradas. Traballou nos talamares. Os talamares é o termo que dan os mariñeiros para o Estela Maris. Estrela do mar. A patronal do mar, a pastoral do mar. Era un clube que tiña a Igrexa Católica para atender os mariñeiros na illa de San Pere Miquelón, que son unhas illas pequeniñas pegadas a Terranova de soberanía francesa. Son un tempo no que se falou tanto galego ali, como se podía falar galego en Betanzos ou neste entorno. Ali en o lugar máis famoso, bueno, este homen chamanlle o Padre Caldeiradas, porque chegaba un barco galego, subía o barco iba a cociña e dicía, oxe, esta son unha caldeirada por aí. Esa era a cuestión. Ali estaba o baile da Estrella, que é coñecido como o baile do comunista, ou do buzo, porque non era buzo, onde tocaba acordeón Américo. Américo era un rapaz de cidadanía francesa, pero que falaba galego e sabía tocar todas as pezas en xerres. A Rianxeira e os 4 millóns mariñeiros. Ben, pois, tan grande era a presenza dos galegos ali, que teñen nacido cancións en galego, en San Pierre e Terranova, na época do Bacallao, nesa ribeira. Esta canción naceu a raíz da grande marea que fixo Periquete. Periquete foi o patrón máis novo da Coruña que foi, traballaba na Copenave pequena, que foi pescar bacallao a Terranova. Dicen que era un pouco enchufado. Era tan novo como andaba en dos barcos. Andaba un barco que chamaba Sebastiagueiro e outro Riazón. Se daba sabedes que pescaban en parella. Logo había outro que tamén chamaba Palloza, Barrote, etc. Ben, entón, dicían, esta non vai pescar nada, estaban aí os vellos rosmando todos, pero Periquete empeixou. Pescou bacallao canto quixo. Selaron as adegas, foron a San Pere Miquelón a facer consumo, non sei se a buscar víveres, e estaban tan eufóricos, que foron ao baile de Estrella e fixeron 2 días de festa. Os dous días de festa, se estaban tan abonxas, non sabían que habían a facer, e da festa, acabaron montando unha loita. Empezaron a atearse cadeiras uns arriba dos outros, e empezaron a arranxar todo o mobiliario. E a señora María, a señora do baile, como non sabía que había a facer, chamou a policía, que ali en todo San Pere Miquelón había 2 xendarmes. Chamou a policía e para describir o que estaba pasando, berraba: España en guerra, España en guerra! Viñeron os 2 xendarmes, viron a situación, ali as 2 tripulacións a pau limpo, así que decidiron acuartelarse ata que se calmaron. E finalmente calmaronse, e non só iso, senón el blache, outro blache, por certo, curmán deste Ricardo Blache do Océano Índico, mirad, eran 2 curmáns, 2 de Baiona, 1 do Océano Índico, outro de Terranova, armoulle esta canción a Periquete. Periquete, Periquete, tes cabeza de león, quixeches tomar San Pierre, o estilo Napoleón. Que faz unha mistura entre corrido mexicano e canto médico. Ben, eso foi o que me contou o fillo. Despois coñecín a Ricardo Blache e coñecín a versión plena da canción que vos vou relatar agora, que estamos en confianza. En fin, pido disculpas por miñas deficiencias canoras, pero penso que o documento é importante. En outros días escoito unha canción galega en Terranova, que dicía así: O Bastiagueiro e o Riazón,
a facer consumo foron a San Pier e os tripulantes pediron permiso para saltar a terra despois de comer. Así que cenaron, saltaron a terra e para o Estrella foron a bailar. Que clase de baile facía esa xente, que houve máis sopapos que onde os fan. Como empezou a cuestión, eu non yo podo dicir, que yo dixa Periquete, que tamén estaba ali. Perrexaba Periquete a súa tripulación. Adelante, mis muchachos, si ganamos hai cervezas, pero si perdemos non, darlle duro na cabeza. Aquelo foi de medo o que ali pasou, aquelo parecía un combate naval. Teléfonos egonios e as telefonías, e tamén os houbo a radio local. Que fixeches, Periquete, Periquete, que fixeches, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pier, o estilo Napoleón. Xa se acabou, eh? E dentro de pouco se saben Betanzos, na ciudad de Sada xa o saberán, que andan dicindo que es moi mala besta, que non te sentido mi formalidad. Que fixeches, Periquete, Periquete, que fixeches, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pier, o estilo Napoleón, darlle duro da cabeza. En fin, a repechuca de Periquete, d'agua. Se me atreve a cantarla é para decirme esa idea de como existe unha literatura popular galega que nace nos mares do mundo e da que nada sabemos as terrícolas e os terrícolos, se vamos inventar ese neoloxismo. Temos que romper esa fronteira e conhecer máis. Xulio, sigo falando de Terranova, Xulio Varela, o rapaz que toca o buzuki en Lorna Lubre, e ele dime que está reencontrándose con Lorna Lubre e de Ares, con todas as xeografías das que lle falaba o seu pai e o seu avó, desde esa música. Está indo, como músico, aos lugares onde ían pescar ou ían traviar na mercante o pai ou a avó. E di que é especialmente emocionante. Ele decía que en Ares era como nas películas. Viñan os da Pisle, en Ferrol, a emborrachar os homens para que fosen a Terranova. Os homens que nos traballaban ben, e tal, entón chegaban ali convidando nos bares para convencerlos, para que asinasen e para que fosen pescar a Terranova. E logo sabía se cando volvía con os homens de Terranova, porque todo Ares estaba de festa durante dúas semanas. Chegaban aquí convidando a todo, non? E despois, sí, dúas semanas despois estaban sin un peso traballando nas obras. E dicía que tamén sabía que todo Ares olía a xabrón lifebois. Traían de Terranova ese xabrón. E todo mundo fumaba tabaco Sport A. E claro, ele di que, como vos contei, agora vai tocou Venezuela, que lle falou o seu outro de Venezuela, foi tocar a Terranova, perdón, foi tocar a Canadá, e os compañeros estaban moi emocionados, pero ele o que estaba era buscando ese olor da súa infancia, do xabrón lifebois que vivía de pequechinho. E di que lle queda ainda non foron tocar a Lorna Lubre, non foron tocar a Xapón, que irá algún día. Está desexando, porque ele conta que o seu pai, o que traballando na mercante, tocaron un porto de Xapón, non lembro que porto foi. Foron a un cabaret pola noite, e quen estaba ali? Un grupo da Coruña, los españoles, o grupo do fillo do ferreiro de Horto, Candelas. Imaginad vos que encontro, sí que é pura emoción. Xuntaron, se foi unha festa maravillosa, no porto de Oriente de Lonxe, en Xapón, un grupo da Coruña, ese pedíbulo entre os músicos e os mariñeiros. Os españoles, que por certo, están moi ben sellados a Arteixo, porque se non me equivoco, en Arteixo houve unha sala que chamaban a Sala Eva. Non vos soa? Si, si. Verdade? Si. Si, e a Sala Eva era famosa porque tiña unha columna no medio, como este lugar. E cando Candelas, o fillo do ferreiro de Horto, tamén dicido como ferreiro de Horto, cantaba a súa canción famosa, Mi caballo sabe lo que a mí me gusta. Merengue. Que? Merengue. Perdón?
Merengue. Merengue, efectivamente, pero no se entendía bien. Entendía melé.